Entre dúas terras. Ola, que tal? Benvidos outra semana máis, benvidas tamén a un novo capítulo deste maravilloso Entre dúas terras, podcast Between en two galego, lands. no que os que sexades novos, pois chamamos así porque Carlos, o meu compañeiro, Carlos Cernadas, vive en Londres, eu estou aquí en Rianxo, nas Rías Baixas, por eso chamamos Entre dúas terras. Que tal, Carlos? Como vai iso? Solo unha corrección. Eu non vivo en Londres, eu sobrevivo en Londres. Así, correcto. Sobrevivo. De momento. Pero si, todo ben. Que tal ti? Ben, aquí hai moita gripe. Eu xa tuve en sete este inverno, entón non sei por aí, pero bueno, eu xa estou un pouco farto. Por sorte non me interfíreme no ocio, pero no que ven sendo o podcast e o traballo, pois non me está interferindo moito, a verdad. O sea, ti en gripes no noso ranking troll serías Mozart sería... Mozart. Sí. Sí. Serías Mozart. Que conste, eu solo coller un ou dúas ao ano, pero é que isto é... Vamos, Pero é un non sei. combo, porque además es en cadenas. Sí. É que vou de 2 en 2 semanas. Cando estou recuperándome dunha, xa me ven outra. Que ademais peco de inocencia de dicir, joder, a ver, non pode ser, porque como xa fai 2 semanas que tuve unha, é imposible, non? Pero claro, son resfriados, porque gripes é verdad que non se poden ter tan seguidas, pero son resfriados, entón, digo, va, será aínda un deje da anterior, pero non, é unha nova. Shark. Non sei. Pero bueno, Mira. eso. Sobrevivindo aquí tamén a gripe. Vale. Contagioume quen se súa tos. Vale, pobriño Kenzie que está aí, como sempre, behind you, dando todo. Bueno, dando todo, acaba de bostezar, pero... pero bueno, o sea, dúas cousas. Primeiro, bueno, que empezamos, claro, que antes de gravar, estábamos falando e estaba eu contando unha movida, vou a compartir aquí, pero hoxe Mackenzie ten planeado o podcast, eu non sei nada. Bueno, conta antes ti a movida despois. Conta anécdota. Sí, para Vale, non facer porque... despois un inciso no medio. Sí, vale. Bueno, esta anécdota, perdón se non lle interesa a nadie, pero pareceunos que o mellor podía ter sentido porque, como, bueno, non sei se... a ver, xa comentamos aquí, pero por si acaso, a ver, eu estou estudiando un máster que lle chaman de... se traduce de máster en interpretación de música popular, Popular Music Performance, es que claro... Así, traducido suena un pouco distinto, pero bueno, da igual, o sea, é un máster de música. Entonces, este trimestre, unha das asignaturas que temos é de estar nun estudio de grabación. Entonces, ti estás con un profesor que é un produtor e despois o seu, bueno, axudante. Sí, ten como axudante que é un enxeñeiro de sonido. Entonces, o sea, na universidade, esas aulas, o sea, é como un estudio. Tal cual, e pos que non sepades, o estudio de grabación normalmente ten unha sala de control que é onde está bueno, o ordenador, a mesa de mezclas, todo eso, e hai unha cristalera que podes ver outra sala que está adyacente non é moi galego, pero non sei pegada Sí. que é onde están os micrófonos, os instrumentos onde se grava. Bien, a mí é unha clase que me gusta moito porque, bueno, a mí gústame gravar. Xa gravei disco por si non escoitou nadie. Sons of Exodus, mirades Spotify. En fin, entonces, o rollo, basicamente, o planteamiento é que nós temos que cada un producir unha canción e ademais tamén ser músicos de sesión. Músicos de sesión, basicamente, pues, tocar para outra persona. Entonces, cada semana é basicamente o mismo. Temos 3 horas de clase, máis ou menos, a mitad da clase é para unha persona e, bueno, os compañeros ou músicos que leve para gravar, non? Obviamente, con ese tempo, a veces non dá tempo a gravar todo, pero, bueno, o profesor di que non pasa nada se gravamos algo fora de clase ou o que sea. Entón, o rollo é, no máster normalmente en todas as asignaturas sempre hai como mínimo un invitado da industria que os profesores teñen que traer porque incluso forma parte do que é o máster, non? Entón, este profe
levaba unhas semanas dicindo que iba a traer un tipo que foi enxeñeiro de sonido e ademais tamén produtor, polo visto, e que traballou en Abbey Road Studios nos anos 90, finais dos 80. A ver, un señor de 70 anos, 70 e pico. Entón, o que vou a contar é... o que vou a contar máis ben vai ser eu botando pestes. Que raro. Que raro, que raro. Que son unha... Joder, é que estou dando unha imagen de persona non positiva. De troll. Pero xa pensei, teño que comprarme así caretas e poñermas de vez en cando. E unha careta de Shrek para cando me poña a criticar. No, O pero sea, está ben, iso vende ser troll. no, pero a ver, a min gustame a definición que me deu Piruco. Ti eres como dixo? Eres como un troll, pero bo. No, como dixera? Piruco, se nos coitas, recórdame nos comentarios. Nos comentarios. Un troll positivo, no. Un troll amable, creo que dixo. Non sei. A mí, fora o que dixera el... O douche entender eso, vale, sí. A mí non me entender eso. Da igual, en fin. Bueno, tamén conto isto porque, non sei, por... A ver, porque vamos contar algunha curiosidade así, bueno, de como el traballou e tamén a experiencia que eu teño de traballar con outra xente e do que pasou e tamén, non sei, se alguén quere dar a súa opinión, pero o asunto é que unha das cancións que se iban traballar ese día con el era unha canción que eu compuxera, non? Faltábame gravar a voz, porque non houbera tempo. E, de feito, este fulano se supón que é a súa especialidade é recording engineer. O sea, que é enxeñeiro de grabación. Porque a veces enxeñeiro de son... A ver, enxeñeiro de son... Abarca moitas cousas. Pode ser que eres, a ver, enxeñeiro de son, pero de directos. Ou eres un enxeñeiro de son que mezcla un disco. Ou un enxeñeiro de son que masteriza un disco. Eres un enxeñeiro de son que grabas, ¿no? Entonces, isto é máis de a parte que é gravar. Vale, teño que explicar que o noso profe que nos dixera non era moi conciso, pero nos valéranos, que era, vai vir este home, vamos usar as cancións como excusas para velo el traballar e aprender de súas técnicas, non? Bien. Eu cheguei de primeiro. Presentoume o profe, tal, este Carlos, non sei que, non sei que. Falamos 4 mierdas e non sei como foi algo que dixo, eu dixenlle, bueno, o que pasa é que, claro, aquí, como referíndome isto, que non era un entorno tan profesional como a universidade e tiñamos un tempo moito máis limitado que se vas no estudio, dixe, claro, hoxe temos que gravar esta do meu, despois temos que gravar dun compañeiro. Contestación del, o tempo non importa. Bueno, o sea, me mirou así como con aire paternalista e me dixo, o tempo non importa. E eu esperei a que me dixera, e entón faloume de un triángulo. Bueno, a ver, ahora o que vou dicir sí que ten certa lógica, pero el díxome, ti imagínate un triángulo e tes barato, como era? Barato, de calidad, rápido. Non podes ter 3 desas, só podes ter 2. Bien, pero eso non significa que o tempo non importe. Bueno, da igual, eu non lle contestei, eu dixe, vale. E eu xa pensando, bueno, pues o meu colega George, que supón que ten que gravar despois de mí, vai te lo jodido, porque coxi este actitud, pero bueno, oye, eu, perfecto. Bien, entonces eu levaba a sesión de Pro Tools ali e tal, ¿no? Bueno, cas pistas e tal, e que, a ver, había unha voz grabada xa, pero como de demo, o sea, grabada con este micro, de feito. Entonces, o tipo escoita a canción. Bueno, primeiro presentouse e tal, contou un par de chistes, moi ben. Ahora, vamos ao lío, vamos a escoitar a canción. Bien. Escoita a canción. E di, pon outra vez. Aí, eu xa sabía que aí o comentario iba a ser tal. Bueno. Primeiro comentario. Hai un problema, Carlos. É que a letra non ten sentido.
E eu... silencio. Este silencio que hubo ahora, igual. Igual ali. E eu... sabes, quedei esperando que hubiera unha continuación porque eu non sabía moi ben que dir. Porque claro, el é inglés. E as letras que vino eu. Pero bueno, esa letra dinlle a ler a unha amiga que é americana e correxiume unha palabra que non estaba ben o sea, sabes, é unha palabra adaptado ao inglés, sí. É unha palabra estas que sona igual, pero eu escribira de forma incorrecta. Que era disbelief, sabes? Escribina desto que acaba en F, pero en realidad tiña que escribir desbelief. Bueno, vale, sí, sí. O rollo. Así empezou. E entonces eu, bueno, claro, é que se empezamos así xa non acabamos nada, porque, sabes, eu claro, dixe, porque despois el díxome, porque, a ver, ti que o que intentas con esta canción? Entón eu expliquei que o tema da canción era acerca da xente que toma riesgos e de que, sabes, se aventura onde outros non. E o sea, eu puxeme desde a perspectiva, bueno, como unha canción así folk, celta, xa sabes que eu fago moito rollo deses. Puxeme dentro da perspectiva de como unha tribu celta que sempre viviu no mesmo sitio e que hai un bosque e un río e tal, e nadie saliu de aí hasta que un día o que como que conta a letra pois se aventura a irse, ¿no? E me mirou así e dixo, I don't get it. O sea, no lo pillo. No lo pillo. E eu, bueno... Pero ahora un inciso, porque eu estou escoitando a historia cando vos, empezou a contar, xa sin falar de nada disto, o da visita, dixen, vos contar no podcast. Para empezar, é solo un comentario sobre o que estás contando. Ele non ten que meterse na letra. Quero dicir, buen punto. Buen punto. Claro, como se a letra é culo, pipi, caca, pedo. Ahora, correcto. Estou totalmente de acuerdo. Bueno, vos a ver, pero claro, eso aí entra a confusión, porque claro, pero vais a entender despois, pero me alegro que interveñas desa maneira porque, bien, estou de acordo. Vale. Entón, ele me di eso. E eu, ahora, este é un exemplo de moitos que tampouco vou contar moito porque non vamos estar aquí e tal. Pero, a ver, por si opinades. A ver, eu sei, eu iba con toda a ilusión de, oye, si, esta persona me vai a facer comentarios positivos. Bueno, o sea, positivos no, perdón, constructivos. Sí, constructivos, sí. O sea, é dicir, unha persona da súa experiencia que si tal, non sei que. Claro, ese foi xa de entrada o primeiro que me dixo. E claro, hai que aclarar que ao final, minutos despois, eu levei porque el tiña impresa a letra que eu lle dera. Entón, esa palabra que vos dixen antes, que me corrigiu a miña amiga americana, non a corregí nesa letra. Pero foi solo esa palabra, solo esa palabra. Entón, eu despois escribina de novo, puxe, mira, Hayden, que se chama Hayden, mira, esta... así, si escrita, ahora a letra ten sentido. Ponla así. Sí, ahora sí. Hostia, non tiño unha guitarra man para reventar na cabeza, Porque, quero dicir, o sea, ti, sin coñecer a alguén, cando che pon unha canción, ti non debería ser un pouco máis... empático. Prudente, no, xa nin empático, prudente de decir, estou dicindo que a letra da canción non ten sentido porque é unha palabra que está mal escrita. Non sería mellor decir, mira, Carlos, esta palabra de aquí é isto que queres decir ou é unha errata. Se eu podía, pero claro, es que sabes, era además, sabes desto desta xente como que se alegra de descubrir un fallo. Sí. Bueno, pois eso é un de moitas cousas que foron pasando e foron todas un pouco así. Despois el a ver, dixo cousas como de que bueno, que a intro que era moi larga, que despois que a tonalidade non consideraba que fora apropiada, bueno, cousas así. E entonces, claro, o que ti decías de que el non teria que meterse na letra. Bueno, aquí eu que creo que hubo un problema de comunicación entre el
o noso profesor, que ten moita responsabilidade aquí, porque además o noso profesor prácticamente non interviu en ningún momento. A ver, eu aínda non teño claro el que era. Si era, o sea, o invitado. Si era un profesor, si era o enxeñeiro de grabación, si era produtor, porque despois o que pasou foi, el empezou a traballar, puxo a cantante no tal, pero empezou a traballar sin explicar nada do que iba a facer, o sea, nós íbamos vendo o que estaba pasando. A min non me preguntou, aparte das preguntas de antes, non me preguntou si esa maneira de traballar que iba a facer me parecía ben ou bueno, sabes, non sei. É dicir, el empezou. O que ocorreu foi que fixo sentir mal a cantante. O cual provocou que cantara mal. El iba casi palabra por palabra grabando. Que isto teño visto facer, pero non... O sea, non claro, que se xa faz que o músico este incómodo, pues, sabes? Entón, hubo un momento que me preguntou non sei que, eu dixenlle, a ver, pero non como dicindolle que tiña a culpa, pero dixenlle, mira, ela sei que está incómoda, porque teño escoitado gravar e ela non grava así. E a contestación del foi, e que podo facer eu? Non sei, preguntarlle? Oye, estás cómoda? Que faría que faría que te sintieras cómoda? E claro, despois claro, ela veu e tal, e dixo, non estou cómoda. E dixo, vale, que queres facer? Podo mover o micro e non estar mirando para a cristalera e verte a ti e a outros 15 estudiantes mirando para mí, como gravo? Vale, e xa eso xa o mellorou. A ver, quero dicir, despois tamén, eu, como era invitado, eu había cousas que eu non estaba de acordo como estaba facendo, pero non iba a interrumpir por educación. Pero, claro, despois el, máis 20 minutos cando xa está empezando, cando ten a casa pola mitad, dime, oye, que che parece? Sabes? Eu digo, bueno, isto igual o hubiera feito así, non sei que. Bueno, eso igual tiene lo que haber dito 20 minutos antes. E yo, hola, tus cojones. Bueno, pues entonces, eu creo que, queridos amigos e amigas, eu a conclusión que saquei de aí é que, bueno, porque despois ainda foi peor, porque, bueno, todo foi a peor. Pero, a ver, do incómodo tamén se aprende. E eu creo que non foi inútil, foi decepcionante, porque era unha clase que esperábamos, pero solo porque alguén traballe en un sitio de renombre non quere decir nada, porque, a ver, mismo, eu podo decir, cando traballei con Pancho de Planta Sónica, Planta Sónica é o estudio que hai en Vigo, estudio de grabación, que en Galicia, igual me equivoco, que igual agora hai máis, pero os dous estudios así máis potentes, un é Planta Sónica en Vigo e outro en Santiago, en Santiago, o estudio de Iago Pico, que ahora non me acordo, bueno, creo que está en Bertamiráns, non teño moi claro, pero o Iago Pico, produtor das Tanxugueiras, que tal, el ten un estudio tamén de tal, pero bueno, eu co Pancho de Planta Sónica, hostia, é que xa non é que me caia ben ou mal, é profesionalmente, non sei, 10 veces mellor. Porque vinlles cousas en común de facer, pero claro, non sei, o sea, non sei, a ver, o feito, eu penso si o feito de que era tan maior, porque ele estudiou en Abbey Road, pero hasta o 1991. E el, cando entrou en Abbey Road, que nos contou, cando entrou a traballar, estamos falando de un dos estudios máis famosos do mundo, el nunca mezclara un disco. Quero dicir, a día de hoxe é impensable. O sea, é dicir, daquela, pois está claro que estes traballos tamén, bueno, ahora tamén pode pasar, pero ahora é extra competitivo, quero dicir, vas a traballar aí sin nunca mezclaches un disco, estamos de coña. Sabes? Non sei, o sea, non sei.
E claro, eu tamén solo para acabar e que a xente entenda, porque creo que é relevante. Unha cousa é ser productor, e isto é unha cousa que é confusa para moita xente, porque a veces non hai unha sola resposta para eso. Pero o produtor pode ser unha destas cousas ou todas á vez. Pode ser o que paga. Por tanto, é o jefe. Hai que saber de música, se quer. Non necesariamente, o que pasa é que normalmente, claro, eso é era a discográfica, máis de, sabes? Entonces, términos legales. O sea, propietario do copyright porque pon a pasta, pero bueno, digamos que non é solo eso, que é unha persona, non? Física. O produtor é a persona que está a cargo do proxecto e pode ser unha persona que teña máis conocimientos técnicos, pero non necesariamente. O Rick Rubin, por exemplo, non ten puta idea bueno, ahora sí, porque leva toda a vida, pero el non é unha persona que se decida en cousas basadas en nada técnico. El non sabe teoría musical, el apenas toca ningún instrumento, non sabe mezclar discos, non sabe usar un compresor. Pero el xa revoluciona a música varias veces basado nas súas ideas. O sea, é unha parte como... Mira, o mellor exemplo é un político que é, imagínate, ministro de Sanidade. Non tes por que ser médico. Xa, sí. Porque eres un gestor. Entonces, o produtor, para min, o máis cercano é un gestor. Que pode ser produtor e tamén músico e tamén... Vale, sí. E que pode ser produtor e ademais produtor musical e eso mezclar... Vale. Pero eso, o produtor sería o gestor do asunto, ¿no? De, vamos a facer isto desta maneira e tal e cual. E despois, o ingeniero de sonido é como a parte máis técnica. O sea, es un ingeniero de baterías e ti vas a gravar unha batería e eu vou che dicir, mira, estas son as opciones. E ti me dis, bueno, eu o que busco, ti como productor me dis, a ver, eu estou buscando un sonido como algo máis sucio, máis tal, porque quero que porque é un disco así como de punk rock e quero que teña un sonido como potente, pero además sucio. Bueno, podes dicir, bueno, pues mira, podemos poñer neste estudio, se temos esta parede de pedra aquí vai haber unha resonancia que non sei que, cousas así. Sí. Pero ti eres o produtor, ti decides. Entón, claro, si esta canción, claro, era miña, el, si vai gravar a voz, claro, eu primeiro que dixeches ti, que coño se mete na letra? Porque eso, en todo caso, sería tema de arreglo, de escritura, non sei que. E, bueno, en fin, aparte de que solo porque unha palabra estuve mal escrita. O sea, entonces, claro, eso porque era ese entorno. Porque, quero dicir, el, ese fulano, seguro que non lle falou a nadie así que o contratara. Porque vamos, te mandan a tomar por el culo. O sea, claro. É dicir, eu pagoche e ti me falas así, estás de coña. Estás de coña. De eso nada. O sea, ti podes, de feito, a veces, quero dicir, gravar é un proceso duro porque, quero dicir, no estudio como que todo está, o sea, todo o mínimo detalle que está mal se nota. Xa. E ti a veces, pois, claro, ti o mellor estás acostumbrado a gravar na casa, pois chegas ao estudio, a un estudio de verdad, e tal, e ves que, coño, que hai moito que traballar e que pulir, e entonces a veces é unha dosis de realidade, non? Ou que non che sale unha cousa dende todo, ou tal, pero iso é unha cousa, e outra cousa é crear unha, sabes, esta atmósfera de máis, hai momentos nos que parecía como que iba cambiando o asunto. Ahora tú tienes que ser el líder. No, ahora soy yo, o sea, lo que a mí me sale los cojones. Eso, desde logo, non era un ambiente profesional. Sabes? O sea, non tal, pero bueno, eso foi bastante decepcionante. Pero son cosas que pasan. Hecho que hai. Para o próximo profesor pensará 2 veces antes de ver a quen avisa. Non sei, bueno, xa digo. E ademais, claro, despois falando con... Bueno, e aparte, el, o
O que me fixo sentir mellor é que dixen, bueno, porque claro, tes hasta como unha sensación de culpabilidade ou algo, pero a siguiente clase tamén tuveron problemas. Entonces, en plan, todas as semanas todos traballamos ben, non hai ningún problema, cal é a diferencia esta semana? Este fulano. Entonces, pues a mí me la suda que produjera... ¿Quién era la artista última? ¿Katie Bush? No sé. Sonache. No. Katie Bush, sí. O sea, ni idea. É que... Sí, pero bueno... A ver, grabou... Chegou a coñecer a Jeff Beck e grabou... Pero... Bueno, non sei, non... Eso, que non significa... Non significa nada. Esa é a miña conclusión. Pero eso, si... A ver, xa sei que é difícil opinar porque só tendes a miña versión, pero bueno, eso, si queres poñer nos comentarios algo, pues nada. Bueno. E nada, creo que me expandín demasiado. Interesante. Pero bueno, eso, hecho que hai. E ahora todo tuyo. Nada, bueno, eu nada máis do que che dixen non che iba a decir xa. Sí, creo que, a ver, xa oíndo só a tua versión, que vale, podes dicir ti, a ver o que digas, pero creo que xa no teu, se fixo sentir incómodo para empezar, nun entorno de traballo, sei cal sea o traballo, tens que ter un entorno positivo, que te sintas cómodo, porque senón todos sabemos que baixo presión nadie traballa ben. Home, pode haber xente que puntualmente, pero bueno, na maior parte non. E despois eso, que creo que se excedeu nas súas labores, porque realmente non ten que opinar. É o que che dixo, se a canción fora unha canción chorra, que ten que dicir da letra? Que, pues, pero bueno, nada. Eso, nada máis sobre este tema. Pero bueno, eu creo que xa o primeiro consello, o tempo non importa, eu non escoitei nada peor. Quero dicir, como o tempo non importa? A ver, si incluso contradice o noso profe, que foi o que trouxo. Na primeira clase o 50 ou 60% disto é planificar. Xa. E como non vai importar se o tempo é diñeiro? Hostia, claro, se eu teño X pasta e teño que gravar isto, como que o tempo non importa? Claro, a ver, con todo o tempo do mundo podo facer que todo soe mellor, pero o rollo é, eu teño que tomar decisións basadas no tempo que teño e nos cartos que teño, e que eso significa que o mellor non todo está no nivel perfecto. Claro, pero se eu teño que gravar unha voz e unha guitarra e unha batería e un baixo, non podo decir o tempo non importa, gravo a batería de la hostia e despois non teño cartos para pagar máis por resto dos instrumentos. Entón, que coño fago con eso? Claro, o tempo non lle importa a ele porque ele cobra por tempo. Entón, no, claro. No, claro. No, así nah, sí. O tempo, xa, como de antes, tampouco temos que irnos ao mundo da música. Eu, e que me conoce sabe, eu o que máis valoro na miña vida é o tempo. Porque é o que máis escaso teño. Eu prefiro ter máis tempo e non máis cartos. Porque é que non me dá a vida para as cousas, para todo o que quero facer. Teño que andar como dis ti, a optimizar cousas ou a prescindir de outras ou eso. Como que gestiona os cartos, tens que gestionar o tempo tamén. Obviamente. Pero bueno. Como a tempo deste podcast temos que gestionarlo agora. Aí estás. Correcto. Sí. Nada, que temos tempo de sobra. Bueno, pues conto chelo como é o que tal, bueno, sí. Vale, en resumen, vin estes días atrás, bueno, xa fai un mes ou así, empezaron a salir cousas destas en Instagram, que sempre falo das redes de que me saleu isto e tal. E saleme xente da fora de Galicia, o sea, imagínate, pois, madrileños, opinando sobre as openings en gallego, as openings de series, así. Entón, trouxen aquí tres openings suficientes para oír tamén a versión en castelán e a ver que pasa, porque din que os gallegos que estamos aquí metendo moito, bueno, os que fixaron as doblaxes da televisión de Galicia no seu momento, pois que como que, pero que de onde sacan isto, tal, non? Entón quería poñerche así as máis míticas. Entón xa, sin máis dilación, vou empezar pola primeira, que é a de Dragon Ball.
Sabía que me ibas a poñer esa. Sí, vou poñer a de... Eso en castelán. O eso en castelán. Vale, aquí. Vamos a coitar un cachiño. Esta versión en castelán. Nuestras manos, combatamos al mal que nos persigue. Luz, fuego, destrucción. El mundo puede ser una ruina. No lo podemos permitir. Bueno, poño así porque para que nos dé tempo escoitar todas, vale. Temos esta que eu creo que todos temos na cabeza xa en gallego. A letra non se parece en nada, absolutamente. Vamos a escoitar agora a versión en gallego. Tamén hasta o mismo punto, máis ou menos. E a ver que pasa aquí. Bueno, a calidad do sonido baixa, Sí, bueno, joder. ao mellor é a calidad do vídeo de YouTube. Claro. Claro. Aquí era volando. Por motiviuse de moitas cores distintas. Aproveitei a explosión do volcán. E o planeta perdeu a súa vida nun golpe. Sé que un dinosaurio atopo no meu camiño. Estou disposto a todo, a todos esmagarei. Todos, nada, estou disposto a todo, a calquera cousa que veña. Canta mellor o típico que grabou en galego que o castelán, perdón que vos diga. O río cruzarei moi veloz. Bueno, vale, eu creo que, falando do que ti acabas de decir, hai a leyenda, ou a mellor, é verdad, eu creo que era verdad, que quen canta esta é o Super Piñeiro, falecido fai uns meses, que era o presentador do Super Martes, pero non sei se é verdad, pero bueno, non sei. Vale, que pasa? Vemos que, por exemplo, a outra era luz, fuego, destrucción, e esta é nada, sabes, o sea, casi, vale. Que pasa que moitos comentarios poñían a parir, porque ademais falan dun dinosaurio, dicían, pero si, que dinosaurio, que dinosaurio? Botamos as más á cabeza os que vin, que era locazos fans, para quen quere miralo en Instagram, que non se meteron co gallego, pero deixaron, pero si non se parece nada, vale. Entón moitos comentarios puxeron, é que o que está mal é o doblaje en castellano, porque inspiráronse, o sea, que o gallego está doblada da versión original en japonés. É o castellano que é inventado, algo así. Bueno, entonces, agora quero traer a versión en japonés. Encontrei unha versión subtitulada, nada vin, É solo para ver si ten razón. Pero esa versión subtitulada, quen a traduciu? E é unha boa traducción? Bueno, a ver, vamos nos fiar que sí, porque senón temos que... Claro, que aí está o problema. Porque aí depende de quen traduza, pode ser... Pero bueno... Sí, eu supoño que... A ver... Todo para facernos unha idea, supoño que máis ou menos... Pero, antes de que o poña... Bueno, sí, pono. Sí, no. Poño. Sí, pon. Vale, vamos a ver. Ah, pero di Fly Away en inglés. Na versión japonesa. Sí. La tierra se enoja. Aí está o dinosaurio. Sí.
Hostia, e iso? Claro, son onomatopeyas, lo, é o que entendo. Claro, son onomatopeyas. Sí, no. Claro. Bueno, decir que, claro, a xente que nos está escoitando e non Oh, vendo, pois non, sí. non está vendo a letra. Perdón, debemos haberla traducido, pero bueno. Nada, vou cerrala xa. Eu a conclusión que saco vendo esta que tamén é inventada a gallego, o sea, sí que ten algunha palabra e tal, pero Claro, pero... creo Claro, que pero- se inventaron as versións os de castellano e os en galego tamén. A ver, Non sei que opinas ti. a miña opinión teña moi clara. Sí. Nesto teña clarísima. Bueno, o sea, bueno, primeiro. A min gusta máis a versión en galego, pero gusta máis porque en castelán pareceme máis aburrida, a voz está como máis apagada, xa, bueno, xa sona como máis baixa, pero ademais o que a canta en galego parece como que Si o está vivindo. que parece como que se acerca máis a como a actitud na que terías que cantar eso, ¿no? Sí. Outra, sabes, non sei, non tal. Depois, o da letra, a mí me parece que unha traducción literal moitas veces non funciona, Sí, sí, é verdad. porque as palabras tamén teñen unha sonoridade particular, entonces claro, é como si Claro, pero que se suele facer neses casos é intentar decir o mismo, ainda que sea con outras palabras, pero eu neste caso creo que nin é iso tampouco, porque non... sí, a mí tamén me parece que hai interpretación tanto de galega como Libre. da castelán. Libre total, sí. Despois Entonces... pode gustar máis unha outra, é que ademais tendemos todos, non os gallegos, tendemos a nosa versión é mellor, ou o noso doblaje é mellor, ou claro, eu penso eso, pero hai que tamén darse conta de que pode ser porque é o que estamos acostumbrados a oír. Si fora ao revés, empezáramos a escoitar en castelán, pois ao mellor gustamos máis en castelán e diríamos, pero que fixeron aquí? Son interpretacións. Home, claro, sí. Ora, con esta veche explotar a cabeza. Vou poñer a seguinte, que é a de Doraemon en gallego, que é xa... Hostia. En castellano é Doraemon, e aquí é Doraemon. El gato Vale. cósmico. Sí, entón... Vou poñer outra vez, primeiro de castelán. A ver, en gallego xa solemos conocer, pero bueno, vou poñer a primeira en castelán. Esta xa che vou adiantar para que te fijes. É que a melodía xa non é a mesma, siquiera. A melodía cambiaron, bueno, eso xa é máis arriesgado. É que molaba esta mierda, Hostia, para que non veño esto. Doraemon, el gato cósmico. Ojalá mis sueños se hicieran realidad, porque tengo un montón. Doraemon puede hacer que se cumplan todos, con su bolsillo mágico mis sueños se harán realidad. Quisiera poder volar por el cielo azul. Esto es el gorrocóptero. A tope. Tú siempre ganas, Doraemon. Bueno, chegounos. Vale, eu creo que se temos Doraemon ten un peto máxico na cabeza é que non é nin a mesma melodía. Vamos a poñerla en gallego, depois vamos mirar cal é a verdadeira. Vamos a ver. Vale. Ai, non, puxen a que non é, perdón. Que tiña aquí, teño un batiburrillo de cousas. Vale, vamos a coitar a versión de Doraemon en gallego, xa dixo Doraemon. Mima, vou cambiar de todo. Doraemon ten un peto máxico e o gato do espacio que chegou aquí. Doraemon ten un peto máxico, Doraemon, o gato do cósmico. espacio que chegou aquí e pode facer realidade todos os teus soños. É un pouco mismo, ¿no? Robos que En máquinas letra, digo. voadoras pode crear. Se un desexo terás que pedir ao gato cósmico. Corren tras él, Ya. buscando a ilusión, gañamos con él.
Hostia, esa parte molome moito, non me acordaba que fora tan intensa, É que é super intensa de repente. Xa, é o rollo que dixen, vou buscar o original en japonés, pero fai 50.000, é que é moi difícil buscar unha cousa así. Entonces, a que máis se parece vou non reproducir porque bueno, vamos a poner en japonés. En Japanese. A ver quen ten razón aquí. Si é que alguén ten razón. Aquí non estamos vendo subtítulos, estamos solo... Hombre, de primeira sona máis a de castelán. Claro, é que a melodía a de castelán. É que pasa? Que eu busquei... Esta é a única que se parece ao que hai, no. Porque as outras que atopei son melodías totalmente distintas. Eu o que penso que pasou con esta serie é que deberon os produtores, os creadores, isto é unha teoría miña, pero deberon facer para Europa unha opening distinta. Refieronme xa, porque isto que acabamos de escoitar, a pesar de que é a melodía como en castelán, as imaxes, para que non nos este vendo, non se parecen en nada, o sea, é outra opening totalmente distinta. Entón, a mellor fixaron unha opening, sabes, para Europa. Pois pode ser. É iso, bueno. E trouxen outra máis, que, bueno, esta é a que menos sorpresas ten, porque aí, claro, isto que vou poñer ahora, que é Shin-chan, claro, xa é unha serie moito máis actual. Espera unha cousa, pero Sí. ti de Doraemon, que cal che gusta máis, ou que che parece? Gusta máis en gallego, claro, tamén. Pero volvo a decirlo de antes, a mellor é só por eso. A ver, é que a de gallego o de un peto máxico. É o que te máxico, aquí é como a ver, é un pouco máis memorable, sabes? A ver, neste caso creo que pola temática por tal igual é máis apropiado como está cantada en castelán. Pero ten gracia. Porque cal é a frase esa que me fixo gracia, que é moi intensa? O gato cósmico. Son desexo terás que pedir. O gato cósmico. O gato cósmico. Perdón, os que nos esteades escoitando con auriculares, que a mellor acabo de fastidiar un tímpano. Pero claro, a ver, ten moita máis jarra aí a canción. A outra é en plan flores, tal. Sí, é un pouco máis así, sí. A outra é un pouco máis do araño, sí. A outra é máis dorama, non? Que falábamos a semana pasada, a outra é máis dorama. Bueno, pois vou poñerlo a de Shin-chan, que eso, que ao final é a que menos vai sorprender. Shin-chan sen peitos sin paredes. Bueno, aquí xa non vou poñer a versión en castelán porque sí que son iguales. Cambia nada. Sonche falandeiro descarado al volar, pero deixo a todos quedar mal. Si no suque mule para enredar el chocar. Bueno, aquí non estamos vendo as imaxes, a verdad. Cuando hai que conquistar, aí sí que non teño par. E facendo a teira son moi lanzado e picarón. Come on baby, os permentos que nos xodan. Mira que trompa, que cacho trompa. Trompa, e todos saben que son Shin-chan. Si no suque. Medo ten a xente cando me ve, de repente non se vai tapar ninguén. Bueno, xa na deixo hasta o final. Que opinas? Bueno, hai que dicir isto que o doblaxe... Esta sí que temos que ser objetivos, creo que a doblaxe de Shin-chan creo que é unha rapaza que fai o... Bueno, unha rapaza, unha muller a que fai a doblaxe, bueno, creo non, estou seguro, pero que é boísimo a doblaxe en gallego, o sea, que decir, fai no, a actriz é, bueno, espectacular. Sí. Eu a mí xa me pillou bastante maior esta serie, pero bueno, reconozco que ainda vin bastantes capítulos daquela. Eso, ainda andábamos ca coña nas discotecas, entrando ya rapazas e... Justo o pemento, sabes? Porque a Shin-chan non lle gustaba o pemento. Moi políticamente correcto. Como podes ver, non funcionou. Esa técnica non. E o dos jabalís a lir tampouco. No, eu vin, sí, eu
vina algo, teño vista en castelán e en galego, e si, en galego melloraba moito, o sea, a comedia melloraba moito máis. Pero, eu teño que dicir, nunca entendín por que esa serie tuvo tanto boom. Nunca o entendín. Bueno, sí, hombre, a ver. Eu nunca entenderei, porque é unha serie mal dibuixada, de mal gusto, de mal todo. O sea, Bueno, Dragon Ball, sí. Doraemon, sí. Campeones, sí. Pero Shin-chan... pois a ver, me gusta, eu entendo, porque pode gustar. Pode non gustarche a ti, pero é unha serie... No, si a min me ten gustado. Si a min me gustaba. Hubo unha época que sí que había, E facíame gracia. Pero quero dicir, non... Hostia, Non para ter o boom que tuvo. non para ter o boom que tuvo. Non sei, non me parecía... Claro que era, hostia, era a mellor puta Claro, pero hostia era algo que había en distinto, como televisión. cando triunfou Chicho Terremoto, que tiña esa picardía tal. Pois isto é máis ou menos o mismo, tenche así un pouco ton canalla, que nunha serie, bueno, infantil. Sí, o que... No, bueno, o que pasa é que, claro, aí está o problema. Non é unha serie infantil. E se lle poñían os nenos. Pero despois xa tiño de máis 13, me parece. Pero claro, despois os nenos en primaria sacándose a trompa por aí. Sí, é verdad, había un problema con eso. E despois creo que sí que yo cambiaron a 13, pero claro, aí está, claro, é como... Pero a ver, é que hai pais tamén que son tontonabos, porque é como, hai pais que lle poñen os nenos South Park. Que eso xa ainda peor. Eso será porque non se paran a verlo. Claro, unha serie de dibuxos. Pero ti non eres un pai responsable e non te paras a ver, oye, que vou poñer ao meu fillo? No, son dibuxos, bueno. Home, non me jodas. Non sei, non son pai. Poñe padre de familia tamén, sabes? Xa. Non sei, entonces, bueno. Pero eso, que quero dicir que a mí facíame gracia, sí. Pero claro, non é unha serie infantil. E se poñía como unha serie infantil. E eso non... No tal, pero bueno, eso, en galego o mellor tamén. De momento, para mí sigue ganando o galego. Xa, home. Que conste, nesta non che puxen outro idioma. Pero sei, pero... Sí, claro, que os outros son... Pero bueno, Respetei. tiña así preparado en japonés, pero ao final é a mesma cousa. Entón, nada. Seguramente haxa moitas máis, collín así as tres principales. Podía meter algunha máis, poñede nos comentarios se hai algunha que sepades algunha anécdota sobre a dobraxe en galego, que un día diríamos que, porque hai moitas cousas co dobraxe en gallego, o sea, en películas e tal, o de, por exemplo, ata logo, raparigo, que era Sayonara Baby, sabes? Eu que sei, esas doblaxes así, por exemplo, da Sarxento de Ferro. Sarxento de Ferro, estaba pensando en eso, sí. Eu que sei, tíamos que traer un día, pues eso. Entón, si chegastes hasta aquí, por favor, poñédenos algunha escena de peli ou algunha peli, non fa falta poñer escena, xa me matarei eu, que sepades que o doblaxe en galego mola moito, que unha que vos recomendo se non a vistedes é Unha terapia perigosa. Con Robert De Niro e Billy Crystal. Esa versión en gallego é que eu vin as dúas. Puxámola un día así os amigos tal, e xa vira a outra, pero vin en gallego mi má. Partime, de verdad, é increíble. Así que eso. E bueno, por hoxe casi che dixo sin máis, non? Sin máis, por hoxe xa sin máis no. En plan, foi unha merda. No. Por hoxe, Shin-chan. Sin máis, Shin-chan. Falta o título. Sí, non sei. De Abbey Road ao Gato Cósmico. Pode funcionar, Bueno, bueno, o que pasa é que Abbey Road, no, é bastante gracia, verdad? Pero se os nosos títulos nunca teñen sentido, xa odia xente. Bueno, pero se estás contra a suxerencia, día que... No, de Abbey Road Gato Cósmico, está ben. Sí, vale, perfecto. Está ben. Bueno, pues nada, pues hai que ir comer, que eu ainda estou sin comer, veño de currar do turno de mañán. Así que nada, falamos no
próximo capítulo, capítulo 12, no que vos traeremos, bueno, non sei. Algo. Algo traeremos. Que hai que celebrar o aniversario. Non sei se neste, no próximo, xa veremos. Que facemos aí, a ver se nos ocurre algo grande. We have to. Vale, Carlos, pois eso, que vai todo ben por aí por Londres, e que o próximo invitado sea la Rosalía ou así, por lo menos. Rosalía de Castro. Bueno, xa máis difícil. Bueno, ahora caía, nunca se sabe. No, claro, non é imposible. Non é imposible. Bueno, xentiña, pois eso, vémonos pa semana. Cuidado vos. Chao, xente. Chao, chao, chao. Entre dúas terras se falan separar de música en galego que nos fai voar. Como a que negamos outra comentar. E pido con invitado para nos enfeitizar.